Nesta actividade que organiza o Departamento de Filosofía sobre transhumanismo, pois se corresponde a charla sobre inteligencia artificial. E temos un experto da nosa universidade, Senén Barro, que é catedrático de Ciencias da Computación e Inteligencia Artificial da Universidade, da Facultade de Física, e ademais é o director do CITIUS, cando que si de so campus aquí sur, é un dos centros singulares de investigación de tecnologías inteligentes. Ademais, Senén Barro foi reitor da Universidade de Santiago entre 2002 e 2010, non? Sí. Eses 8 anos, non? 2 legislaturas. E ademais, nese período que ele foi reitor, tivemos a oportunidade, gracias a ele e a outros profesores da universidade, de contar aquí con Stephen Hawking, que estivo aquí Stephen Hawking no ano 2008, non? Que entrou polo ese parking, porque non temos ascensor, e entrou polo parking, que temos aí unha portiña que nos dá acceso ao parking, e estivo aquí, e, bueno, pois, foi unha experiencia maravillosa para o alumnado, para a cidade, contar aquí coa presenza de Stephen Hawking. Xa digo, agradecemos esa colaboración de Senén naquele momento, xunto con outros profesores da universidade. Senén, ademais, bueno, entre outros logros, vedes cando imos aí polo campo sur, o de campos de excelencia, non? Campos de excelencia de campo de saúde, campo de excelencia recibiu esa denominación internacional, non? De campo de excelencia internacional da Universidade de Santiago. E recentemente, pois, recibiu o Premio Nacional de Informática, non? Así que enhoraboa por ese premio que entregou a Sociedade Científica de Informática Española, máis a Fundación do Banco Bilbao. Así que, enhoraboa. E moitísimas grazas por estar aquí hoxe connosco. Bueno, el colaborou con este instituto moitísimos anos, espero que siga colaborando. Estivo aquí tamén os seus fillos, así que forma parte desta casa, ou creo que forma parte desta casa. Así que, moitísimas grazas por estar aquí connosco. E, bueno, creo que merece un aplauso, non? Bueno, vou vos a falar de inteligencia artificial. Sobre todo, quero ir guiado por preguntas que vos vou a trasladar en certa medida e as que despois eu darei a miña resposta ou en algúns casos será a miña, non necesariamente compartida por outros colegas, en outros casos podemos dicir que xa é o coñecemento que máis ou menos está establecido. Ben, a primeira é, que asociades coa inteligencia artificial? Que palabra ou palabras se vos veñen á cabeza? A ver, que alguén me diga. Non vou a preguntar a todos e a todas, pero... A primeira palabra que se veña á cabeza asociada, non digo unha definición, sino unha palabra. Internet. Internet. Algoritmo. Ordenadores, que máis? Robótica, moi ben. Bueno, efectivamente, todas esas palabras se asocian, ou as asociamos, ou as temos colectivamente instaladas na nosa cabeza e asociadas de algún modo ao que entendemos por inteligencia artificial, ainda que non teñamos un coñecemento detallado do que a inteligencia artificial é. Aquí podedes ver, por exemplo, un reciente estudo feito con máis de 1000 enquisas en España en particular, que evidencia cales son as palabras que espontaneamente a xente asocia a inteligencia artificial. Polo tamaño, é unha maior presencia, digamos, dentro das respostas de ese colectivo. E a mostra era suficientemente representativa para pensar que isto é o sentir da sociedade española respecto ao que se asocia, se identifica coa inteligencia artificial. Robot en primeira medida, en primeiro lugar, futuro, interesante, non? Por suposto, ordenador, algoritmo, datos, que está ali cortado, pero aparece tamén en un tamaño significativo. Os datos, despois falaremos desto, son un elemento que hoxe, na maior parte das aplicacións, das solucións, dos sistemas baseados en inteligencia artificial, é absolutamente relevante para desenvolver unha aplicación e que esta aplicación, ademais, teña utilidade real, non? Ben,
algún día aprenderei a usar o... Que é a inteligencia artificial? A ver, alguén que me dé unha definición. Non pido definicións, digamos, de libro, simplemente a vosa. Que é? A ver, ti, sí. Pois, pensaba, pode ser a mellor intentar simular respostas por parte de robots ou individuos pensadas de forma autónoma, pero coordenadas por nós. Pode ser. Que máis? Dixeche algo que vai aparecer na miña definición. Autonomía. É unha inteligencia programada para que intente replicar comportamentos, a inteligencia que tenemos nos comportamentos, pero de forma autónoma. Ben, o sea, aí aparece xa a idea de replicar, simular, digamos, comportamentos nosos. Ben. Ti tamén levantares a man. Sí. Sería como una rama de la ciencia encargada de intentar replicar o crear a partir de datos, de información, a capacidad de las máquinas de responder ante cualquier tipo de situación. Volve a aparecer o da autonomía, ti introduces o dos datos. Hoxe, moita xente asocia, incluso hai algunha definición, creo que o vi no xornal, hoxe ou onte nun artigo de periódico sobre o tema, que falaba de que a inteligencia artificial é predecir a partir de datos. Eso é unha mala definición. É moi parcial. De feito, non hai unha definición canónica de inteligencia artificial, porque, entre outras cousas, non hai de inteligencia. Por tanto, se non podemos definir con precisión o que é inteligencia, salvo que acotemos moito a que nos queremos referir en cada caso, pois non a vai haber de inteligencia artificial. Entón, bueno, tampouco hai un empeño moi grande en facer definicións que podan ser asumidas colectivamente. Todas son parciais ou discutibles. Por exemplo, hai unha que se usa moito que a inteligencia artificial é facer máquinas que faigan cousas que asociamos coa inteligencia humana. A mí non me gusta moito esta, porque nos levaría a pensar que, por exemplo, é inteligencia artificial, pois non sei, xogar ao xadrez, porque sempre o asociamos con xente, bueno, que nos parece que é especialmente inteligente na medida en que xogue ben, claro. Algo que non ten que ser certo, en todo caso ten un tipo de inteligencia especialmente agudo para ese cometido, pero non necesariamente para moitos outros, como pode ser, por exemplo, a comunicación, non necesariamente, quero decir. Sin embargo, hai cousas que non asociamos coa inteligencia das persoas ou non asociamos con persoas especialmente inteligentes, no que é a semántica que máis ou menos compartimos socialmente, e, sin embargo, para resolvelas a nivel máquina requiren de unha inteligencia artificial realmente moi poderosa. Tamén veremos isto. Bueno, eu teño unha definición propia que a mí me funciona ben e que é a seguinte. Un sistema de inteligencia artificial é aquel que ten autonomía para desenvolverse con competencia en entornos complexos e dinámicos e ou capacidade de aprender e, por tanto, mellorar as súas prestacións, a súa competencia a medida que interacciona co medio no que se desenvolve. Ese medio pode ser un medio real, un medio físico, ou pode ser un medio digital, pode ser en internet. E ou é capaz de resolver problemas complexos en dominios especializados do coñecemento humano. E o paradigma pode ser, quizás, o dominio da medicina, que é especialmente complicado, porque o somos as persoas, o é o corpo humano, o son as nosas doenzas, etc. Aquí podedes ver correlatos naturais para reforzar o que quero decir. Un rato
si ten certa inteligencia, sobre todo ya asociamos na medida en que ten unha autonomía moi acentuada e unha capacidade de supervivencia en circunstancias que incluso poden ser especialmente delicadas, por decirlo eufemísticamente, ¿no? Desde logo o paradigma do que aprende é un bebé. Son como esponxas. O cerebro nas primeiras etapas de vida crea neuronas a porrillo. De feito, despois se van eliminando. Eso se van, basicamente, aos 2 anos de vida temos o doble das que despois máis ou menos se van consolidando xa en etapas máis maduras, non? Bueno, a inteligencia artificial leva décadas con nós, de desenvolvemento constante. Algo que, se un lee un xornal, parece que é cousa de Antonte, e non é así. O que pasa que son décadas onde houbo claroscuros, zonas de moita ambición, de moitas expectativas, de claro optimismo, e zonas onde, na medida, fundamentalmente, de que non se cumplían esas expectativas, pois houve unha retracción clara en canto a número de persoas implicadas, investigadores e investigadoras, investimento, resultados, etc. ¿no? Pero fixadevos, cando nace formalmente, que no ano 1956, había un hiperoptimismo. Tanto é así que este é un artigo do periódico Times, do New York Times, de 2 anos máis tarde, do 1958, e en el se comenzaba dicindo, non pretendo que o leades desde aí, pero xa vos lo leo eu, se comentaba dicindo, a Armada estadounidense ten un embrión de computador electrónico, as computadoras empezaban a desenvolverse, todavía eran moi básicas, en canto, desde logo, moi pobres desde un punto de vista computacional, non? Ten un embrión de computador electrónico, ou está desenvolvendo, que se espera que sexa capaz, en un curto prazo, de andar, falar, ver, escribir, autorreproducirse e ser consciente da súa existencia. Había optimismo aí, A ver, agora, bueno, aí pon 2019, sustituíde eso por 2021. Falan, andan as máquinas? Sí. Falan? Tamén falan. Ven? Escriben? Se autorreproducen? Sí. O que pasa é que aí a idea era non só que se autorreproduce, sino que se automellora. Unha máquina é capaz de construir outra máquina mellor. Eso non. E ese é un dos grandes retos, probablemente o gran reto, polo que podría vir como consecuencia. E son conscientes da súa existencia? Non. De feito, non sabemos todavía como se construe a consciencia humana ou de algúns animais que son conscientes. Hai experimentos onde se fan con certos animais, non son mamíferos, hai paxaros que, por exemplo, se recoñecen nun espello. E iso significa un certo grado de autoconsciencia porque, evidentemente, son capaces de recoñecer que son eles mismos, non? Non sabemos todavía, non se sabe cal é o sustrato, aínda que xa hai avances significativos, o sustrato neuronal que ao final soporta a consciencia, porque evidentemente está aí, está instalada no noso cerebro, non é algo extracerebral, non? Ben, vamos a centrarnos no de falar. Comencé mi vida profesional descubriendo la inteligencia artificial en mi tesis doctoral, hace más de 3 décadas. En aquella época, la inteligencia artificial era una novedad, sin apenas repercusión fuera de los laboratorios de investigación. Hoy, la novedad empieza a ser que algo no tenga inteligencia artificial incorporada. Hasta cierto punto me recuerda la época en la que era muy difícil encontrar una tesis doctoral o un libro de texto sobre inteligencia artificial sin varias citas de Alicia en el País de las Maravillas de Lewis Carroll. Lewis Carroll no es un mero personaje de ficción, es una figura mitológica que sigue inspirando a las nuevas generaciones.
Mi primer contacto con la inteligencia artificial se remonta a 1971, cuando escribía mi tesis doctoral titulada La paradoja de Kotov y la lógica de la inferencia. La tesis versaba sobre la negación, en particular sobre la negación como operador lógico, y tuve que definirla. Sí, esto fue en 1971. Por suerte, en aquel momento no había nada más que hacer que esperar la solución. Las experiencias desde entonces han sido estimulantes, esclarecedoras, pero también un poco aburridas, porque he participado en todos los grandes proyectos de IA en Bulgaria durante las últimas 4 décadas. Pero permítanme empezar por el principio. Nací. Perfecto. Bueno, vamos a explicar de onde sale eso. Sigue, pero despois, xa en todo caso, comentarei algo do que sigue. Fixen o seguinte, bueno, vamos a coller software de libre disposición, de uso público. Non me preocupei de escoller nada especial, simplemente fun a internet e empecé a buscar en algún caso que xa coñecía, en outros casos a ver o que había. Bueno, entón, o primeiro que fixen foi, collín un software de dictado automático e de viva voz construín unha primeira frase, o que podemos considerar como unha semente, unha frase de arranque, de acordo? Despois o pasei por un software, todo eso está baseado en inteligencia artificial. O pasei por un software que precisamente a partir de un relato breve que lle podamos dar, pode ser unha frase, sigue e construye algo a partir de aí. Algo que supostamente debe ter coherencia co que se dixo, non? En este caso usei ese software, Shortly AI. Despois, como isto era en inglés, collín e usei un traductor. Google Translator pode usar, pero para min o mellor é DeepL. Ese traductor fixe unha traducción de inglés a español. Despois usei Turnitin, que é un software para detectar plaxios. Usámoslo moito na universidade. Entonces, ti lle das un texto e che di si calquera frase que apareza ou expresión, si está reproducida en outros documentos dentro da inmensa base de textos que manexa. E che di, pois este trozo, tal cual, está aquí. Ou este parágrafo. De acordo? Nada. O sea que Shortly AI me construiu un texto inédito. E despois, para que o escoitárades, usei un xerador de voz a partir de texto. De acordo? O sea, os cinco teñen elementos de inteligencia artificial, algúns de feito como o traductor ou o xerador automático de texto é a súa clave absoluta, non? Bueno, e aquí podedes ver, en vermello, está o que escribiu a máquina. E en negro, o que eu escribín. Incluso podía ter sido máis parco, non? Pero bueno, e o que está aí escrito, que é todo inventado, eu non escribín a miña tese, igual que antes non me quixen sacar anos, gracias en todo caso, agora non mos quero poñer, entón a miña tese non foi do ano 71, eu leín a tese no ano 88, de acordo? Pero o resto, todo ten moita coherencia, todo é moi razonable. Fixádevos, a tesis versaba sobre a negación, en particular sobre a negación como operador lóxico, e tuven que definila. O sea, todo é armónico, digamos. Bueno, hai escritores a día de hoxe que usan este tipo de xeradores automáticos de texto para ter certa inspiración. É dicir, supoño que cando se enfrentan a eso que se chama o síndrome do folio en branco, non? Que non saben xa que dicir, e isto pode ser unha forma, non? Bueno, aquí estamos. É dicir, estamos avanzando moi rápido, tremendamente rápido. Hoxe hai software que construe, por exemplo, para os xornais, os grandes xornais, teñen casi todos software de xeración automática
textos para construir artigos. Claro, normalmente en ámbitos que están moi pautados, crónicas deportivas, crónicas políticas, análise económico, non estamos, ni moito menos, pero non estamos no nivel de competencia, de creatividade, en fin, de uso das linguas dos seres humanos, claro. Pero que hai 10 anos estábamos casi na nada. Entón, agora, outra pregunta. A ver, vamos a comparar, vamos a intentar situar onde vos creedes que está a inteligencia artificial en canto a distinto tipo de capacidades. Entón, diríades que os sistemas de inteligencia artificial hoxe teñen as capacidades sociais de un neno ou unha nena de 8 anos? Non. Diríades que teñen a destreza manual de un neno ou unha nena de 6 anos? Depende, non me contestes a galega. Dime de que depende. Pero en xeral, estamos falando en xeral. Non. Se alguén di que sí, que o diga, por favor. Teñen un nivel de comprensión da linguaxe de un neno ou unha nena de 4 anos? Teñen o nivel, a capacidade, mellor dito, de recoñecemento de patróns de un neno ou unha nena de 2 anos? Pois non a todo. Non a todo. Un neno ou unha nena de 2 anos é capaz de entrar aquí e distinguir cada unha das persoas, as cadeiras, de distinguir casi todo o que hai aquí. Poden recoñecer aos seus pais, as súas nais, en circunstancias moi diversas de luz, distancia, con gafas, sin gafas, mascarilla. Os robots ou os sistemas de visión artificial non chegan de forma xeral, en problemas concretos sí que nos superan. É dicir, por exemplo, se collemos e os entrenamos para diagnosticar cancro sobre unha radiografía de tórax, cancro de pulmón, por exemplo, son mellores que calquera especialista humano. Pero é para eso. E despois dun entrenamento moi intensivo para ese problema. Pero se hai que leválos a analizar, por exemplo, tomografía computarizada, que ven a ser o mismo, pero en 360 grados, xa non vale. Podemos facer que lle gañen a Kasparov, como fixeron no ano 97, ao xadrez. E hoxe son imbatibles. Non hai ninguén que lle poda gañar unha máquina ao xadrez. Ninguén. Unha partida ao mellor sí, de casualidade, pero o que se deseña para xogar ao xadrez non sirve despois con un pequeno axuste para xogar o 3 en raya, que é moito máis fácil. Comprensión da linguaxe igual. É que un neno ou unha nena de 4 anos xa construye frases que nunca escoitou. Podes dicir, sí, bueno, este software que ti usaches tamén fai un texto inédito. Bueno, non é o mismo. De acordo? Non é o mismo, non? Porque, entre outras cousas, ese software foi entrenado con miles de millóns de páxinas de texto que incluían pois todas esas palabras que despois usa. Non exactamente todas as construccións, eso é verdade. Bueno, é así, non me podo deter porque senón... Por tanto, onde diríamos que está a inteligencia artificial a día de hoxe? É unha inteligencia artificial de propósito específico, é dicir, realmente só sirve para problemas concretos? É de propósito xeral, é dicir, podemos coller, existen ou se poden diseñar inteligencias artificiais que podan cubrir un amplo abano, digamos, de actividades, competencias, etc. Está ao nivel humano, é dicir, ten unha inteligencia comparable de propósito xeral equivalente a nosa, é unha superinteligencia, é dicir, nos supera en xeral en calquera tipo de ámbito donde nós nos desenvolvemos. Donde diríades que estamos? Propósito específico. Alguén di máis adiante? No. No, efectivamente, estamos en propósito específico. E sabedes o peor?
O peor non é eso. O peor é que non temos nin idea de como salir de aí. Non sabemos como pasar a construir unha inteligencia artificial de propósito xeral. Entre outras cousas, porque non temos todavía unha teoría xeral da intelixencia, da natural, da intelixencia humana. Non hai. Sabemos moito do cerebro e de como funciona. Un gran neurocientífico, eu mesmo lle preguntei, hai uns meses, en xuño ou xullo, non sei, coincidimos nun evento, Rafael Yuste, que foi director do programa máis importante do mundo en torno ao cerebro, o programa estadounidense, BRAIN, lle preguntei como puntuaría entre 0 e 10 o coñecemento que hoxe temos do cerebro, porque hai uns anos leín unha entrevista que lle fixeron e decía que estaríamos entre 3 e 4. Me respondeu que en este momento estaríamos cerca do 5, ou 5 e tal. Que é moitísimo, porque é un aprobado. O que pasa é que como esos aprobados que ás veces damos os profesores e profesoras, donde colle un examen do alumno e non ten nada ben. Nada. Pero esta pregunta, algo fixo, non? Ao final o que pasa é que se equivoco. Que lle dou? Pois voulle dar a metade. E aquí, pois, empezou e tal, e iba apuntando ben, pois voulle dar. Entón, vas dando, e ao final sumas, e dacho 5, pero dices, bueno, isto, pois ese é o que ocurre co cerebro. Claro que nos dá o 5 porque temos un coñecemento, digamos, local, de pezas, xa moi sofisticado, pero non hai unha teoría xeral da intelixencia, non hai unha teoría xeral da aprendizaxe, e, por tanto, eso que podía ser unha fonte de inspiración clara e de orientación para a inteligencia artificial, non exclusiva, pero evidente, pois non a temos. Por tanto, aí andamos. Sin embargo, claro, eso significa, pois que decepción, non? Temos unha inteligencia artificial aí, que parece que é moi prometedora, pero non fai nada especial, sí. Para problemas concretos, en dominios específicos, pode facer cousas tan asombrosas como esta. Probablemente este é o avance, o logro, xunto co coche autónomo, o que pasa é que son de outra índole, pero probablemente é o avance que xa justificaría, só este, probablemente justificaría a existencia do campo. E é o descubrimento, a través de inteligencia artificial, de como se pliegan as proteínas. Si partimos da información, eso está, de algún modo, digamos, fixado pola información xenética. Pero a posibilidade de combinacións é tan brutal que para ir facendo, vamos a decir a man, supón meses ou anos de traballo por cada caso, un equipo traballando intensamente e os avances, aínda que levan décadas, eran a cuentagotas. E de pronto chega DeepMind, fundamentalmente, non foi o único, en paralelo o fixo con outro equipo, pero DeepMind é a empresa que está á vanguarda da aprendizaxe automática no mundo. É unha empresa británica que non ten moitos anos de vida, como unha década, e que comprou a matriz de Google, que se chama Alphabet, ven a ser como, Google é a Alphabet como Zara é a Inditex, vale? E Alphabet comprou esta empresa por 500 millóns, hai uns cuantos anos, e en ese momento a empresa non facturaba nin un euro, pero foi unha inversión fantástica. Porque de pronto deu lugar a uns avances increíbles. Foi o que desenvolveu o software que gañou ao Go, que é o xogo de mesa máis complexo que existe. E que se creía que, dada a complexidade do xogo, isto non era como o xadrez, tardaríamos aínda un par de décadas en que as máquinas chegaran a ese nivel de competencia, pois xa o fixeron aí uns anos. Pero que agora, hai algo máis dun ano, empezou a sacar como churros o que é
o pregamento das proteínas, se queredes dicilo de outro modo, o que é a representación 3D das proteínas, e con eso abre un mundo de posibilidades de deseño de fármacos, de vacinas, en fin, impresionante. Todo isto, ademais, se está poñendo en acceso libre, o que realmente pois, é fantástico, non? Bueno, e agora outra pregunta. Que é máis fácil para unha máquina? Aprobar a selectividade ou facer unha tortilla de patacas? Ninguén aposta pola tortilla de patacas? Pois tede razón, efectivamente. É máis fácil diseñar un sistema que aprobe a selectividade. De feito, en Xapón xa hai uns anos, un equipo de investigación quixo como un reto, digamos, que guiara o desenvolvemento da investigación que estaban desenvolvendo, facer un sistema para presentarse a selectividade en Xapón das universidades que é tremendamente dura. E conseguiu entrar, entre comiñas, na Universidade de Tokio, que é unha das 20 mellores do mundo. As probas donde maior cualificación sacou foron matemáticas, que quizás non nos sorprenda tanto, pero tamén na proba de redacción libre, a partir de un texto, que eso xa é máis sorprendente, non? Sin embargo, facer unha tortilla de patacas é tremendamente difícil. Hai robots cociñeiros e cociñeiras, pero hai que darlles todo peladiño, todo picado, cortado, posto a súa disposición, entón despois, sí, con certa habilidade e sin necesidade de reproducir necesariamente unha e outra vez o mesmo, senón con certos graus de liberdade, poden facer moitas cousas. Pero, por exemplo, non poderían o que nos faríamos ao facer unha tortilla de patacas, que é ir a polos ovos, collelos, rompelos, non sei canto, despois as patacas, pelalas, isto, outro, hai que se me queima o aceite, boa... Todo eso que require unha gran intelixencia, que require unha enorme capacidade de coordinación sensomotora, que require tomar decisións en tempo real, está lonxe todavía da destreza que conseguimos coas máquinas. E isto é o que se chama o paradoxo de Moravec. E é dicir, o que para nós, en principio, é enormemente complexo, como pode ser xogar ao xadrez, facer cálculos matemáticos, razoamento lóxico, para as máquinas non o é tanto. E ao revés. Hai outro paradoxo que ten certa relación con este, que é o paradoxo de Polanyi. Polanyi foi un brillante filósofo, século pasado, que no ano 66 publicou un libro donde o fío central era que sabemos moito máis do que podemos explicar. É dicir, as persoas facemos moitas cousas as que non lle podemos dar unha explicación, podemos inventarnos ou construir a posteriori unha explicación, é o que facemos moitas veces. Pero non sabemos realmente que as sabemos facer, nin como as facemos, nin como as desenvolvemos. Non o sabemos. O sea, e a inmensa maioría do que facemos é así. Cantos cans hai aí? Seis, 10, jo. Quen dá máis? 9, veña. Hai 10, porque hai unha donde hai 3. Vale, aquí. Ben, que me podría explicar como identifica os cans do resto das Madalenas? Como discrimina? A ver, pois non o sabemos. Seguro que podemos poñernos... No, sí, bueno, é que o primeiro que fago é que me fixo nos ollos e despois se ten fuciño. Que va? Pode ser, pero non somos conscientes deso. E, por tanto, a explicación é unha explicación inventada. Non sabemos como o noso cerebro, en un flash, en uns segundos, é capaz de discriminar algo que é moi complexo. Desde logo, para unha máquina o é. Para que unha máquina recoñeza eso, non esta foto en particular, senón
Por exemplo, se este é o reto que lle poñemos, teríamos que entrenala probablemente con centos de imaxes moi diversas, etiquetadas, para que despois dun proceso intensivo de explotación desos datos, ao final son datos esas imaxes, pudera ter un nivel de competencia que puderamos xulgar suficiente. E nós aprendemos de moi poucos exemplos moitas veces, ás veces de un único caso. Alguén coñece ese tipo? No? Alguén coñece este tipo? No. Bueno, pois vos explico a historia deste tipo. Este tipo apelídase Nguyen, condado de Lancaster, Pensilvania, Estados Unidos. Hai 3-4 anos, métese nunha feira que había no condado e vai e rouba dunha caixa, dun dos postos. Chaman a policía, chega a policía e empeza, bueno, o de sempre, non? Oye, alguén veiu algo, tal, non sei que. Entón un tipo achegouse e dixo, sí, eu vin ao que roubou. Ah, moi ben. E o coñece? Non. Pero podería facer un debuxo, un retrato robot. Oh, bueno, pois faga. E fixo eso. De acordo? Eu tamén me reín cando vin. Pero sabedes o máis gracioso? Un dos policías dixo, este engullen. Este engullen. Sí, vamos a por él. Efectivamente, trincan o tipo ca pasta á cadea. Como de aí o cerebro desa persona salta e di este engullen? Non sabemos. Quen é este? Ti escoitei por aí, non? Ti. Pois sí. Son eu. Bueno, sí, pero é que o mellor non mellora, en este caso a realidade non mellora o debuxo, Non, eso, pero xa é defecto de fábrica. Pero, efectivamente, foi intencionadamente feito, primeiro, foi feito a partir dunha foto que non son estas gafas, non teño barba, agora sí. O pelo era o mismo, aí non hai cambios, desgraciadamente. Non nacín así, E foi, ademais, feito intencionadamente para non ser, é obvio, non? Un retrato fiel. Pero, sin embargo, sí, son eu, non? Como sabemos eso? Pois non o sabemos. Como o noso cerebro, de pronto, procesa esa información e a asocia conmigo? Non o sabemos. De feito, ese paradoxo de Polanyi, sabemos moito máis do que sabemos, se está empezando a dar nas máquinas. Perdón, sabemos moito máis do que sabemos explicar. Esa era con precisión a frase. E se está empezando a dar nas máquinas. Os modelos de inteligencia artificial que hoxe se usan fundamentalmente, non de forma exclusiva, nin todo se pode reducir a eso, a pesar de que a xente cree que sí. A xente cree que inteligencia artificial é sinónimo de aprendizaxe automático, que a súa vez é sinónimo de deep learning ou aprendizaxe profunda. Pero non, a aprendizaxe profunda é un tipo de aprendizaxe automático que é un ámbito moi poderoso, pero é un ámbito de inteligencia artificial. Bueno, pois resulta que esa aprendizaxe profunda se logra a través de uns modelos de computación que de algún modo remedan o que sería as redes de neuronas, é o que se chama computación neuronal. Son aproximacións moi grotescas do que son as nosas neuronas, pero funcionan ben no que é a explotación intensiva de datos e a aprendizaxe a partir de datos.
Cal é o problema? Que, por exemplo, o Short AI, o software que antes usei para xerar automáticamente texto a partir dunha semente, está deseñado con un modelo dese tipo que ten 175.000 millóns de parámetros. Por tanto, todo o que aprendeu acaba diluído en 175.000 millóns de variables ou de parámetros. Entón, que representa cada un deses parámetros no proceso de traducción automática ou xeración automática de texto ou de recoñecemento de caras? Nin idea. Aí está. Pero non sabemos despois interpretar, non sabemos, por tanto, explicar onde está e que recoñece ou que é importante de aqueles datos sobre os que aprendeu, para resolver, eso sí, moi ben, un problema dado. Aí está, o paradoxo de Polanyi nas máquinas. Hai casos espectaculares. Unha empresa de Estados Unidos, Geisinger, colle casi 2 millóns de electrocardiogramas de 400.000 pacientes, unha enorme base de datos que tiña. E esa base de datos estaba etiquetada de tal modo que cada un dos electrocardiogramas, paciente, cada un dos pacientes, pero co electrocardiograma asociado, estaba etiquetado para saber se o paciente morrera en menos dun ano ou non. Entón dixeron, bueno, pois a partir desa información vamos a facer un predictor. Vamos a facer un sistema que, cando lle demos un electrocardiograma á entrada, me diga se esa persona ten unha certa probabilidade ou alta probabilidade de morrer de forma témpera, en menos dun ano. Vale? Bueno, pois a máquina logrou resultados, unha competencia claramente superior a dos expertos cardiólogos, claramente superior. Pero o máis chamativo é que sobre algúns exemplos nos que fallaran os cardiólogos, pero a máquina non, lle dixeron, oye, volvede a revisalos, a ver que se vos escapou. Non saben. Non saben. A electrocardiografía ten máis de un século de vida. Durante ese século se foi asentando un coñecemento de análise electrocardiográfico e de correspondencia entre a sinal electrocardiográfica e certas complicacións cardíacas, arritmias, mal pronóstico, pois o coñecemento atesourado ata este momento da electrocardiografía non chega aí. E agora o interesante sería dicir, oye, pois, que se nos escapou? Busca ti en, non sei, 200.000 parámetros. A ver cales son os máis significativos nese caso e a que responde esa significancia. E por eso se lles chama estos modelos caixas negras. Porque é un problema, claro. De feito, nós traballamos nos sitios en explicabilidade, que é xusto tratar de facer, se non brancas, grises, estas caixas negras, de modo que teñamos formas de conseguir que expliquen na maior medida posible aquilo que aprenderon. Bueno, este é outro exemplo, pero é que vou moi mal de tempo, entonces. Bueno, por que hoxe chegamos a este nivel de competencia na inteligencia artificial se vos dixen que arranca formalmente desde o 56, pero incluso antes? Que esos son moitos anos, E hasta ahora, verdad que non escoitarades falar de inteligencia artificial, hasta hai pouco tempo. A que non? Pero ahora todos os días. Antes non se lle chamaba inteligencia artificial, Por que? Di que antes non se lle chamaba inteligencia artificial. Creo que é máis operativo que o repita. Por que? Como ainda seguimos tendo un concepto de inteligencia transversal que non sabíamos identificar no, gracias. A inteligencia. Non ves que o micrófono pon nerviosa a xente? Non, xa o sei. Era por botarlle un capote. Bueno, a ver, vou vos a responder. Efectivamente, en parte tes razón. Cando eu creei
o grupo de investigación que eu creei, non? Agora hai xente moito máis competente que min no grupo, pero eu creei, por tanto, querolle moito. Creei no ano 90, o sea, hai máis de 30 anos. En aquel momento, eu xa me dedicaba a inteligencia artificial, pero non lle chamei de inteligencia artificial porque era unha referencia con connotacións negativas, sobre todo fora da universidade, no mundo da empresa. Entón dixen, mal asunto. Voulle chamar de sistemas intelixentes, porque o concepto de sistema é un concepto moi de enxeñería, entón eso vai a ser mellor percibido dentro do mundo empresarial. Pero hoxe non o dubidaría, claro, chamaría inteligencia artificial, o que pasa é que agora é como eu, pois o mellor tería escollido outro nome en lugar de Senén ao principio, pero agora é o meu nome, querolle, o sea que non me vou cambiar. Eso é certo, pero tamén é verdad o seguinte, e é que hasta hai uns cuantos anos non houbo ese boom de solucións, aplicacións realmente operativas que saen dos laboratorios de investigación e que son claramente prácticas e resolven problemas novos aos que non se lles podía meter o dente con outro tipo de aproximacións. O tema da traducción automática é un deles, claramente. A conducción automática, xa non digamos o tema do pregamento das proteínas, non? E iso se debe fundamentalmente a que? Pois a conxunción de tres factores. Mellores algoritmos de aprendizaxe automático. Eu moitas veces isto, cando aos meus alumnos les explico as técnicas de aprendizaxe automático, lles digo que son matemáticas que aprenden, porque ao final son matemáticas, que as levamos a software, pero é matemática. Algoritmos de aprendizaxe automático cada vez máis poderosos, disponibilidade de datos. Claro, temos datos a esgalla, non só en internet, é que o mundo produce datos cada vez de modo máis acelerado. Os nosos móviles, os reloxos intelixentes, vamos a decir, os dispositivos de vestir, o IoT, os coches, están producindo continuamente datos. Cada vez hai máis máquinas en todas partes que rexistran información. E moitas veces esa información se pode usar, pois para que? Para que eses algoritmos aprendan sobre esos datos a resolver problemas novos ou a resolver mellor problemas que xa resolvían. E a capacidade de computación, claro. Entrenar un algoritmo como o que está o que construiu Short AI, o software anterior, pois require supercomputación a esgalla. Pero que temos cada ano e medio, 2 anos, duplícase a capacidade de cálculo. De acordo? Hoxe, a supercomputadora máis potente, que é unha supercomputadora en Xapón, en un segundo calcula casi medio trillón de operacións elementais. Medio trillón. Un trillón é un 1 e 18 ceros por segundo. E outro aspecto fundamental que ten que ver con esas matemáticas que aprenden, e é que a medida que desenvolvemos un software máis poderoso con capacidade de aprendizaxe automático, xa podemos resolver problemas que, se os tuviéramos que resolver construindo liña a liña de código, non poderíamos. Como se diseña o software de un coche autónomo tendo que construir todo o software e non aprendendo nada? Imposible. Porque as circunstancias coas que se enfrenta un coche autónomo na conducción ordinaria son infinitas. E só a través de mecanismos de aprendizaxe que aprenden sobre datos recollidos nas máis diversas circunstancias se acaba tendo, digamos, un nivel de competencia suficiente. Eu isto o exemplifico aquí con, no ano 97, Kasparov perde nun torneo a 6 con Deep Blue, unha máquina de IBM, que en ese momento o software era fundamentalmente software construído, todo, con o asesoramento de grandes mestres do xadrez, entre eles un español, Illescas, e gaña a máquina.
20 anos máis tarde, un pouco máis de 20 anos máis tarde, un software de DeepMind, a empresa anterior, partindo das regras do xogo, solo, de como se moven as pezas e coñecemento cero sobre o xogo do xadrez, que no caso de Deep Blue tiña cantidade, unha base de datos enorme de aperturas, situacións digamos, que representaban as circunstancias máis comuns no xogo e que, por tanto, podía tirar delas, aparte de moitos criterios para guiar o proceso de movimento das pezas. En AlphaZero, nada, solo como se moven as pezas. En 70 e pico horas xogando contra si mesma, e a base de proba e erro e incentivos positivos cada vez que as cousas iban ben e negativos cando non iban ben, autoconstrúe un sistema de xogo do xadrez que mellorou o mellor que había en ese momento, que é un sistema que se chama Stockfish no mundo. Imbatible. Aprendendo da nada. Pero insisto, o que dixen antes, si queremos ahora usar eso para xogar o 3 en raya, hai que volver a aprender. E hai que volver a retocar o software para que aprenda de novo un novo xogo. Voume saltar algunhas cousas, porque senón non chego a cousas que creo que vos interesan máis. Entonces, permitídeme que algunha cousiña... Vamos a ir aquí, que isto igual vos interesa. Bueno, cando teremos unha IA de propósito xeral? Porque quedou claro que, de momento, as IA son de propósito específico, de acordo? Bueno, no ano 2013 se fixe unha enquisa bastante detallada e extensiva sobre todo a investigadores do campo, e un 10% decían que en 10 anos, é dicir, no 2022, foi no ano 2012, no 2022 xa teríamos, había un 10% de probabilidades de ter unha inteligencia artificial de propósito xeral. Estamos a piques de encetar o 22 e xa vos digo, non só non a temos, sino que non sabemos. Porque mira, se alguén di, oye, cando chegaremos a Marte? Personas, quero decir. Bueno, pues non o sabemos seguro, pero se nos empeñamos, podemos decir que nunha década chegamos, porque sabemos a maior parte do que necesitamos e o que todavía non sabemos, desenvolver algún tipo de tecnoloxía de dispositivo, de cohete, de non sei canto, sabemos como tirar e se investimos recursos suficientes sabríamos como chegar aí. Así se chegou á Luna. Cando Kennedy dixo, nunha década estamos ali. Podía ter fracasado. Pero o que se fixo foi meter un 4% do PIB dos Estados Unidos, meter toda a maquinaria de investigación tecnolóxica, etc., a Lua. Porque sabían como atacar o problema. Pero, insisto, ese non é o caso da inteligencia artificial de propósito xeral. Non sabemos. En todo caso, postos a especular, pois fixádevos, por exemplo, Richard Sutton é un dos investigadores máis notables do campo de inteligencia artificial. El, por exemplo, quer dicir, non é alguén que de pronto di calquera cousa que se lle ocurre, non? Sin ter coñecemento de causa. El di que lle dá un 25% de posibilidades a que podamos telo no 2030, eu non, e un 50% a que poda ser no 2040. E un 10% a que nunca, a que non cheguemos a ele. Estamos falando de inteligencia artificial de propósito xeral, non a humana, que esa estaría un nivel por encima. Podemos considerar que basicamente se deron 3 discontinuidades no tempo moi interesantes. Unha, Nicolás Copérnico, cando nos ven a decir a Terra non é o centro, é o Sol. E nos cambia os esquemas. E Charles Darwin despois nos di que o ser humano non é nada especial.
é simplemente un máis derivado de un proceso de selección natural guiado por un algoritmo que é unha pasada, por certo. A evolución é un algoritmo. Non ten propósito, non ten obxectivo, pero opera, si opera en un entorno suficientemente diverso e lle damos tempo de abondo, é unha pasada. Entre outras cousas, por eso estamos aquí. Freud, de algún modo, o estou simplificando, non? Pero que temos que ir un pouco rápido, teño que ir un pouco rápido, senón vos dou moita chapa aquí. Pero Freud, terceira discontinuidade, de pronto nos di que a maior parte do que ocorre, do importante, do que está nas nosas vidas, ocorre no noso subconsciente. Ou se instala, se acaba instalando ali. E a cuarta discontinuidade podría ser esta, a superinteligencia, é dicir, lograr algo que teña unha inteligencia, digamos, de ámbito xeral, e que na maior parte ou en todas as actividades humanas nos supere con creces. Esa sería a superinteligencia. Agora, hai inteligencias artificiais que nos superan con creces, pero volvo a repetir, en problemas moi concretos. De modo xeral, para nada. Xa vimos antes a comparación coa capacidade de percepción, de comunicación, de empatía, cos seres humanos nada que ver, o das máquinas, non? Bueno, hai moita xente que fai obxeccións á posibilidade, non a que isto sexa moi difícil ou non podamos saber como meterlle o dente, que iso facémola todos, sobre todo os que estamos traballando no campo, non? Da inteligencia artificial. Pero hai moita xente que simplemente o descarta. E di, pois, non, porque as persoas somos producto de Dios. E, por tanto, isto sería casi como... É dicir, que nós pretendamos facer algo máis intelixente que nós, pois casi é como un sacrilexio, non? O sea, desde a fe, digamos. Ou incapacidade para imaginalo. Pero cuidado con isto. O 11 de setembro de 1933, no Congreso Británico da Ciencia, da Asociación Británica Científica, Rutherford, nunha charla, nunha palestra que dá ali, di que ven a decir que é unha quimera pensar extraer enerxía da manipulación do átomo. Ao día seguinte, un físico húngaro, Szilard, está lendo o xornal, está nun hotel, está lendo o xornal e lee o que di Rutherford. Bueno, e vais a camiñar, despois de almorzar. E camiñando, se lle ocurre a idea, precisamente, de extraer enerxía do átomo a través da fisión, é dicir, dunha reacción en cadea. Un día despois, aquí non vai a ser así, porque non é unha ocurrencia, non é unha idea feliz, non é descubrir unha nova lei o que nos pode levar á superinteligencia. Pero ollo con pensar que, como non mo podo imaginar, só Julio Verne imaginou poder chegar á Lúa a mediados do século XIX. Bueno, hai moitas cousas, entonces, si queredes que fale de unha en concreto, falo, senón, sigo. Alguén lle chama a atención algunha en particular? A complexidade computacional. Bueno, a ver, a obxección da complexidade computacional basicamente ven de considerar que deberíamos de ter unha potencia de cálculo basicamente ilimitada. É dicir,
Hai problemas matemáticos que son problemas que a medida que aumenta o seu tamaño, agora vos poñerei un exemplo e o entenderedes, pero a medida que aumenta o seu tamaño, crece exponencialmente o custe computacional de resolvelos. Aínda que sepamos como, aínda que teñamos un algoritmo, crece de modo tan brutal que nunca haberá, aparentemente, desde logo non, co tipo de computadoras que ahora manexamos, nunca habería potencia de cálculo dabondo. E vos poño un problema que é moi simple e responde a isto. O problema do viaxante de comercio. O problema de viaxante de comercio defínese así. Teño un conxunto de cidades, N. E unha persona ten que partir de unha e recorrelas todas minimizando a distancia total. E a orde de recorrelas, verdad que non é indiferente. Se eu teño que ir a Santiago, a Vigo e a Coruña, e parto da Coruña, verdad que non é o mismo ir Coruña-Vigo, Vigo-Santiago, que Coruña-Santiago, Santiago-Vigo? Ben, pois, se dadas N cidades me tes que dar a solución óptima, como as recorro todas minimizando a distancia total, resulta que ese problema ten un coste n factorial. É dicir, tería que explorar as n factorial posibles combinacións ou rutas. E para n igual a 100, esos son máis que átomos ten o universo. 100, pero que se poñemos 1000, non é 10 veces máis. Insisto, isto crece n factorial. Entón, hai problemas, moitos, deste tipo. Problemas que se chaman, bueno, non me vou a meter en cuestións de nomenclatura, pero problemas que podemos considerar que son insolubles computacionalmente desde un punto de vista de custe computacional. O sea, sei a solución, podo definir un algoritmo que me dé a solución incluso óptima, pero ese algoritmo é intratable computacionalmente cando o tamaño do problema crece levemente incluso. Entón, esa é unha das obxeccións. Para mí non o é, porque esos problemas non impiden ter unha inteligencia natural como a nosa, capaz de desenvolverse e incluso de atoparlle solucións. Outra cousa é atoparlle solucións computacionalmente eficientes. Por tanto, pensar que ese pode ser un problema para conseguir unha singularidade tecnolóxica é como pensar que só vamos a poder conseguir aumentar a inteligencia artificial por o aumento da potencia computacional das máquinas. E ese é un factor interesante, pero ni moito menos é único nin é indispensable. Teremos que ter suficiente potencia de cálculo, pero non é simplemente a base de potencia de cálculo como vamos a lograr mellorar a competencia. Vos lo digo de outro modo. Esa supercomputadora de Xapón, que fai casi medio trillón de operacións por segundo, resolvendo un sistema de ecuacións de segundo grado, é basicamente igual de intelixente que isto. Digo basicamente e non exactamente igual porque acaba antes. Entón hai un factor de rapidez que pode supoñer unha lixeira, digamos, ventaxa de intelixencia. Pero polo demais, non hai máis intelixencia por ir 1000 millóns ou 1 billón de veces máis rápido que esta máquina para ese problema. Temos que preocuparnos por unha posible superinteligencia. Que vos parece? Alguén lle preocupa? Alguén de aquí? Non durme por eso? Non. Parece que non é este o gran problema voso, non? Tampouco é o meu, A ver, hai quen di que preocuparse polo que poda facer unha superinteligencia con nós é como preocuparse en este momento por a superpoboación en Marte. Sí, é verdad.
Sin embargo, hai un tema que é moi interesante e é algo que un dos máis brillantes investigadores da inteligencia artificial, que non sei se teño aquí unha foto del, sí, Stuart Russell. Stuart Russell, o ano pasado organizamos no Citius o Congreso Europeo de Inteligencia Artificial, que é o máis importante de Europa e un dos máis importantes do mundo. Quen abriu ca conferencia, ca palestra plenaria, foi Stuart Russell, que, por certo, el dixe, logramos unha inteligencia artificial superintelixente, será o feito máis relevante da historia da humanidade e pode que o último. Ese pode que o último pode ser en un doble sentido. Pode que o último, porque se logramos unha superinteligencia, todo o que necesitemos, en principio, se derivará de aí. Pero pode tamén que se rebele contra nós e nos aniquile, porque lle estorbamos, porque consumimos enerxía que necesitaría. Entón, el di, e eu comparto eso, que non é preocuparnos por a superinteligencia, que é algo que non solo non vai a ser inminente, senón que, no mellor dos casos, tardará décadas ou centos de anos, e en todo caso é que non sabemos o que vai tardar porque non temos un carreiro, un camiño que seguir con certa claridade para ir aí. Pero el di, non nos temos que preocupar da superinteligencia, pero sí de como avanzamos cara a lograla. E temos que empezalo a pensar xa. De feito, hai todo, de momento, se move todo nun marco máis filosófico, máis de pensamento, que realmente de concreción, digamos, matemática ou algorítmica, etc. Pero hai basicamente dúas vías nas que se está reflexionando de como manter unha superinteligencia, no momento en que cheguemos a ela, baixo control. Unha é limitando as súas posibilidades. Por exemplo, con un botón de parada. Algo o equivalente a un botón de parada, non? Ou aillándoa completamente de calquera tipo de conexión con redes de comunicación, con internet, con calquera forma de sair do seu cubículo, vamos a decir así. De tal modo que sería un mero oráculo. Un sistema de consulta, pero sin capacidade de interacción co mundo. Nin co mundo digital, Siendo una superinteligencia que ya iría a un nivel superior a la inteligencia humana y, como dijiste antes, a un nivel superior amplio. Entonces, esa superinteligencia no podría idear una manera factible de conectarse al resto del mundo. Podría. Podría, sí. Non o sabemos. E, desde logo, o de conectarse non o teño tan claro, pero o do botón de parada, olvídate. Eso está claro. Claro, isto é todo especulativo, pero efectivamente, claro, aí está o problema, porque a superinteligencia, despois falaremos un minuto desto, sería probablemente de carácter explosivo, porque cando unha, digamos, a evolución, antes o dixen, é un algoritmo fantástico, pero é tremendamente lento. Necesita millóns de anos, ou cando menos, miles e miles de anos para introducir cambios significativos. Pero as máquinas non. E no momento en que existan máquinas que teñan capacidade de automellorarse, pero de modo xeral, é dicir, que podan, o que sustente de algún modo a súa inteligencia artificial lle permita desenvolver mecanismos de aprendizaxe mellores, máis xeralistas, con maior autonomía, con capacidade de aprender de poucos exemplos, en definitiva, parecido ao noso, ese proceso, hai moita xente que considera que vai ser un proceso explosivo, non lineal, non rápido, simplemente. Hai outro tema que é, para intentar, é o que trata de, polo que aboga Stuart Russell, para intentar limitar esa superinteligencia. Limitar no sentido
de que comulgue con nós, non? Conviva, cando menos, non? Nos deixe vivir. E é introducindo valores no seu proceso de evolución. É dicir, que a propia evolución da intelixencia camiña en paralelo con uns valores, con uns principios éticos compartidos con nós. Pero claro, volvemos ao mismo. Moi ben, ese pode ser o arranque. Pero acaso eso non cambiou durante a historia recente? Non cambia constantemente como valoramos, digamos, o noso comportamento, o comportamento dos nosos semellantes? Non cambia de unhas culturas a outras? A forma na que, por exemplo, os países asiáticos tenden máis a valorar o colectivo fronte ao individual. E nós, non. E moitas outras cousas. De feito, os coches autónomos, se está traballando moito neste sentido, van a ter que tomar decisións que nós non podemos tomar, pero eles sí, porque teñen capacidade de resposta en milisegundos, e, por tanto, poden decidir que acción toman en función de que circunstancias, e nós non. Se eu vou conducindo, e de pronto hai un obstáculo que me aparece de repente na estrada, e eu en ese momento dou un volantazo, cara á dereita, e mato a dúas persoas, son culpable. Se iba descansado, en perfectas condicións, non tiña nada que alterara a miña capacidade de conducción, pero simplemente foi unha resposta espontánea. O meu cerebro, claro, tomou esa decisión, pero non conscientemente. Creo que non son culpable. Pero a máquina sí, porque a máquina en ese momento tería capacidade de decidir se se vai cara á dereita, se sigue de frente, se vai á esquerda ou unha combinación de cousas, frena, etc. Entón, como vai a ter esa capacidade, hai que diseñala para dar según que respostas en cada caso ou non. Pois non van a ser as mismas as que van a convencer a unha persona que a outra, ou a certos colectivos e outros, países, non? Por exemplo, volvo outra vez a Asia, ali normalmente hai un respeto pola vida das persoas maiores que de algún modo é o inverso que aquí, donde tendemos a valorar máis a vida das persoas novas porque consideramos que lles queda toda a vida por vivir e que, por tanto, os que imos sendo maiores, bueno, pois xa de algún modo o que podíamos recoller do mundo o fomos recollendo, non? Isto abre un mundo, o sea, non é só tecnoloxía, Por iso das dúas culturas. As dúas culturas é unha forma de incultura, cada vez máis. Porque este tipo de decisións non se toman simplemente sabendo matemáticas ou robótica. Canto tempo teño, Manuel? Bueno, pois se quedan 5 minutos vounos a aproveitar. Mira, solo con dous detalliños. Isto, como antes o director falou de Stephen Hawking, esta é unha foto moi graciosa de cando estivo aquí Stephen Hawking, daba o sol na cabeza, pero o peor é que sabedes que tiña un sistema de escritura predictiva a través de unha computadora e escribía só podía mover esta meixela. Entón tiña un fotodiodo aquí que detectaba eses movimentos e iba escribindo moi lentamente, pero iba a escribir. Claro, con luz de sol non funcionaba. Entón había que apantallalo e aí un vicerreitor moi querido, Máximo Pló, físico tamén, pois estaba poñéndolle o paraulas, non? Bueno, Stephen Hawking tamén foi un dos que estaba preocupado polo tema da singularidade tecnolóxica ou da superinteligencia, non? Conseguir crear unha intelixencia, isto dixo el, artificial pode ser
o maior logro histórico da humanidade, pero tamén pode ser o último se non acertamos a evitar os seus riscos. Isto me vou a saltar. Vou acabar con isto. Resituar a inteligencia humana. É que estamos aí. Estamos aquí. Fixadevos, seguro non o leredes porque as letras son pequenas, pero vos digo, estamos nun momento donde vamos a poder donde podríamos, non digo que teñamos que facelo, por suposto, desde logo hai cousas aquí que para min me parece que son inasumibles desde todos os puntos de vista, pero podríamos facer que os cerebros de algúns humanos foran limitados no seu crecemento e desenvolvemento e, por tanto, ter subhumanos. Para qué? Bueno, pois para facer cousas que a nós non nos interesa. De acordo? Que non protestasen. E que, por tanto, puderan ser unha forza de traballo. Porque, claro, podeis pensar, non, pero para iso hai máquinas. Sí, pero as máquinas volvemos ao de antes, paradoxo de Moravec. Hai moitas cousas que todavía, e lles vai a faltar décadas, non saben facer ben. Ou poderíamos coller os cerebros de algúns grandes simios e hiperdesenvolvelos. Entón, ter subhumanos tamén, pero por outra vía. Isto non está moi lonxe. Hai pouco significa ano e medio, leí un artigo científico donde un grupo de investigación resulta que detectou o xen que controla a partir de as células nai, digamos, de desenvolvemento neuronal, é como ese xen é o interruptor de apagado do que é o proceso de replicación, por tanto, de creación embrionaria de células. Resulta que viron que entraba en acción moito antes nos grandes simios que nas persoas. Gorilas, orangutáns. O cerebro de un gorila ven a ter un medio litro, volumétricamente falando, claro. O noso, litro e medio. 3 veces máis. Pero cuidado, o importante non é o tamaño, Hai seres vivos que teñen cerebros máis grandes que o noso. E non hai ningún ser vivo que teña a nosa inteligencia. Sobre todo o importante é a conexión, a conectividade e probablemente algún tipo de desenvolvemento funcional que no noso caso pode ser estar máis optimizado. Pero claro, fixadevos só en este caso. Se prescindíramos da parte de conectividade, poderíamos lograr activando ou desactivando ese xen, facer que os cerebros humanos non creceran tanto dos embrións e os dos simios crecerán máis. Por tanto, xa temos aí dúas formas. Outra, lóxicamente, que ten que ver xa máis coa inteligencia artificial, podemos xa ir desenvolvendo cerebros humanos potenciados, amplificados ou mellorados. Cerebros, por suposto o corpo tamén, pero o corpo xa hai moito tempo que temos tecnoloxías para melloralo, as propias gafas o son. A min dentro dunhos anos, espero que uns bastantes, me terán que poñer unha prótese de cadeira seguro, porque xa empezo a ter problemas. Pero agora falamos xa de cerebros. Aí non só son as tecnoloxías intelixentes, son tamén as biotecnoloxías, como no caso anterior, e a singularidade tecnolóxica. E aquí hai, bueno, aquí isto era moi interesante, pero se hai algunha pregunta e sale, terei ocasión de volver. Pero hai un tema que agora, e con isto sí que xa acabo, hai un tema que está empezando a ter moita repercusión mediática, non só mediática, sino que é un tema que está xa explotándose a nivel de investigación e por empresas de modo moi intensivo. Hoxe a inteligencia artificial, a gran maioría da investigación a fan as empresas. Non hai ningunha universidade do mundo que teña 1000 persoas traballando en IA.
nin de lonxe, nin o MIT nin ningunha, pero hai xa unhas cuantas empresas que sí. Google, Facebook, Amazon, Microsoft, as chinas correspondientes. Pois aí está. De feito, o nivel de contratación de expertos en inteligencia artificial, e ás veces expertos incipientes, por parte das empresas é enorme, e os salarios son increíbles. Xa costa cada vez máis conseguir xente nas universidades para facer eso. Ben, pero, insisto, xa se está traballando en algo que empeza a preocupar moito incluso aos gobernos, e é a capacidade de ler e escribir no cerebro das persoas. De momento temos capacidades indirectas, claro que escribimos nos cerebros. Como facemos? Pois a través de toda a información que se nos suministra e do control desa información. Redes sociais, medios de comunicación, etc. Pero aquí falamos de outro tipo de escritura, que é máis inmediata e de lectura, que pode significar, por exemplo, sabedes que agora xa hai, xa é posible a través dun casco multielectrodo que persoas que non teñen mobilidade podan escribir casi a velocidade de escritura cas mans, a través do pensamento. Eso que lle costaba minutos escribir unha frase pequeniña, minutos, bastantes, a Stephen Hawking, porque tiña unha escritura predictiva que comandaba coa cara, non? Pois xa sería poñer o casco e a través dun entrenamento, claro que é costoso e laborioso, consume tempo, pero é posible escribir casi a esa velocidade. A velocidade coa que vos escribides nos vosos teclados. Entón, este mundo é pasmoso. E eu, ás veces, cando quero evidenciar como pode estar o estado do arte aquí, poño este exemplo que é dun español de hai 50 anos. José Delgado foi un brillante neurocientífico español que fixo casi toda a súa carreira en Estados Unidos e no ano 62, creo que foi portada tamén no New York Times, se non recordo mal, por este experimento. E este experimento conseguiu no seguinte: el tiña un amigo, el levaba tempo traballando era experimentación animal, con animais, aos que lles instalaba electrodos no cerebro, en certas zonas do cerebro, cos que estimulaba eléctricamente esas zonas, para, de algún modo, ver en que medida podía condicionar o seu comportamento. E el decía que todavía as cousas eran moi incipientes, pero decía, pero é que isto vai a ser así. É dicir, vamos a ter capacidade algún día de poder controlalo todo. Entón, traballaba con animais pequenos, non? Pero de pronto convenceu, eran outros tempos, porque eso xe probablemente non se podería facer, pero convenceu un amigo del, gandeiro, de que lle deixara un becerro para facer o experimento xa cun becerro, e o experimento conseguía o seguinte: o becerro se chamaba Lucero, 250 kilos, era pequeniño, e lle puxo os electrodos nunha zona do cerebro que controla a parte motora, o movimento. E con un mando a distancia podía activar ou desactivar, podía estimular eléctricamente, dito de outro modo, ou non, esa zona do cerebro do animal. E entón, o tema, podedes velo en YouTube, é fantástico ver o vídeo, non? Este é un fotograma. Entón, el, collía, vese en YouTube, ven o becerro, porque o chama co capote, empeza o becerro a correr hacia el, e como a esa distancia, tac, mando a distancia, e o becerro para. Pero para. E outra vez, as veces que quixera. Claro, era algo moi simple, porque se trataba, insisto, de activar ou desactivar o sistema, a parte cerebral de control motor. Pero era
anos 60, principios dos anos 60. Hoxe, as cousas que se poden facer, e tanto é así que xa se fala dos neurodereitos. E por primeira vez hai unha constitución, que é a chilena, que hai un mes e pico, se acaba de reformar precisamente para incluir este tema constitucionalmente, para que non se poda manipular os cerebros das persoas nin lendo, nin escribindo neles, en definitiva, para sacar proveito deso, sexa un proveito comercial ou de control, non? En fin, un mundo apaixoante, pero un mundo do que nos temos que ocupar tamén. Penso que nada máis, había unha cosa moi interesante, pero casi, se xurde, se tedes algunha pregunta, algunha curiosidade, e se non, pois que yo sinto, non puiden xestionar mellor o tempo.